Un dos obxectivos dos diferentes países para cuidar o medio ambiente é a transición cara a unha economía circular. Dende Ribadumia nace un proxecto de moda sostible que traballa con esta finalidade. Vanessa Míguez é a creadora de Hace Cutón, unha iniciativa que recupera e reutiliza as prendas esquecidas no armario para darlle unha segunda oportunidade. Pois a iniciativa xurdeu a finais do ano pasado, un pouco porque me decatei eso, de que temos moitas prendas no armario que podemos darlle unha segunda vida, e aparte cando empezas a ver noticias sobre a cantidad de residuos que se xeneran, que o planeta vai chegar un momento pois que non vamos a ter moito donde reubicalos ou así, pois eres consciente de que temos materias primas no armario a que darlle unha segunda vida. Hace Cutón recibe ou recolle a roupa dos clientes e a reinventa nunha prenda nova para eses mesmos usuarios. As novas pezas non están en venda para terceiros. Pois a Hace Cutón recollemos esas prendas que a xente ten olvidadas no armario e reinventámola, dámoslle unha segunda vida, ou ben con un simple complemento, ou transformando unha cazadora nun chaleco, un vestido nunha falda, eso sí, vai destinada ao mesmo propietario. Hace Cutón loita contra as novas tendencias de moda de usar e tirar. A iniciativa busca tamén aportar o seu grandarea á sustentabilidade medioambiental. Ao reutilizar a roupa, evítase a acumulación de prendas no lixo. A ver, eu creo que é como un cambio de chip, porque estábamos entrando na dinámica da fast fashion, comprar e tirar prácticamente, e temos que ser conscientes que ao final os recursos son limitados. Canto máis os optimicemos, pois máis beneficioso vai a ser ao final para todos. Vanessa Míguez está soa á fronte deste proxecto, algo que non podería levar a cabo sen o apoio da súa familia. A ver, eso é algo que todo o mundo lle chama a atención porque a idea é miña, pero falo sempre en plural porque, bueno, a familia ao final é o apoio e, sobre todo, eu que teño 2 nenos, pois necesito de miña nai para conciliar e botarme unha man. O proxecto conta cun mes de vida e a súa creadora asegura que polo de agora a acollida dos clientes foi prometedora. Os interesados poderán poñerse en contacto con Hace Cutón a través do seu teléfono e das súas redes sociais.